Bo día a todos. Imos comenzar a sesión extraordinaria urxente do Pleno da Corporación do día venres 6 de febreiro ás 10:30. No primeiro punto da orde do día iba a ratificación da urxencia da sesión, polo que tanto imos someter á votación a mencionada urxencia. Non sei se alguén ten algo que indicar neste punto e se non procedemos á votación. Agora, procedemos. Votos a favor da urxencia, por unanimidade. Ben, pois pasamos ao segundo punto da orde do día, que sería a solicitude da participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, o Plan Único de Concellos pós 2026 da Diputación Provincial da Coruña. Informa a secretaria. Tendo en conta que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 28 de novembro de 2025, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 2026, que se destina aos 93 concellos da provincia, cuxo texto íntegro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 231 do 2 de decembro de 2025, considerando que, segundo o previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos de Competencia Municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario, segundo o anexo 1 recollido nas bases, e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 2026, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignados aos exetos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2026 e con cargo á achega provincial 2025. Financiamento de gastos correntes que se devenguen no exercicio 2025, achega provincial 2026 aplicado ao financiamento de gastos correntes 59.670,91 e achega provincial 2025 aplicado ao financiamento de gastos correntes 65.489,14, sendo un total de 125.160,05. Financiamento de investimentos, acondicionamento do Parque do Areal 91.991,19, mellora do tramo viario en Irís 41.688,43 e subtotal de investimentos da achega provincial 2026 133.679,62. Achega provincial 2025, investimentos financieramente sostibles, mellora de camiños municipais en Penedos, Pedra do Couto, Cotiño e Fonfría, 139.579,60. Segundo, aprobar os proxectos das obras ou os pregos de suministracións que se relacionan nestas táboas. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2026, no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Mellora do trazado do camiño Modias ata o seu encontro con camiño de Chamoso, 189.990,34. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS Plus 2026 bases e a Ubera. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorizase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Oito, facultar expresamente ao alcalde para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitas grazas. Pois aquí estamos outra vez. Neste caso, con respecto ao mércores, evidentemente, pois as obras de mellora de camiños municipais dos Penedos, Pedra do Couto, Cotiño, Fonfría, a mellora do tramo viario en Irís, así como o plan complementario das Modias, non sofren alteración ningunha. E centrámonos únicamente na modificación do acondicionamento do Parque do Areal. Como vostedes ben saberán, evidentemente, o mércores o importe desta obra rondaba alrededor dos 75.000 euros aproximadamente, e agora o importe da obra sube a 91.991,19. Neste cambio, o que fixemos foi ampliar os metros cadrados de chan de chan específico para os xogos infantiles, a goma espuma esta que utilízase para este fin. No anterior
na anterior versión do proxecto arranxábase todo o que sería a pérgola de madeira que vai polo camiño, neste caso é sustituída completamente, engádense algún xogo novo como un columpio con adaptado para necesidades específicas e adaptacións de accesibilidade e incorpora pois algún xogo máis. Mais alá deso, o proxecto xa incluía o cambio das pezas que xa había ali, salvo o barco pirata que explicouse que ia se facer por separado por non esperar toda a tramitación desta subvención. As luces xa estaban postas, o camiño xa era refeito de novo, o que sería o propio tellado da pérgola de madeira, o que ten tella de verdade, xa era feito tamén novamente, o circuito de bicis tamén xa era cambiado e, polo tanto, pois, consideramos que esta xa non pode ser máis completa, que xa non hai máis que facer aquí. E, polo tanto, pois é o proxecto que achegamos hoxe ao Pleno. Queda a intervención, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas e bo día a todas e a todos. Bueno, sempre se pode facer máis, pero bueno, está ben. Ben que non era tan difícil, non era tan difícil. É un bon momento para recordarlles ao goberno que están gobernando en minoría e que o diálogo é bo. O diálogo coa oposición é bo. A veces non hai que chegar a estes extremos. Desde o Grupo Socialista vamos a estar de acordo, nada máis. Señor Varela. Sí, moitas grazas e bo día de novo a todas e todos. Vanme permitir que lles poña 30 segundos de audio por si alguén que hoxe nos estea a ver neste pleno perdeu o capítulo anterior. Si se pensa que aquí o que os proxectos vai ser capaz en apenas 24 horas de modificar o que teña que modificar, entregarlo por rexistro, nos facer toda a documentación, modificar os cadros e volverlo a levar. Non é posible, non. Dado tempo, vostede estivo, non sabe precisamente que isto non é chamar o redactor do proxecto e que en 2 horas lle ten o proxecto de volta, non funciona así, o sabe perfectamente, e polo tanto tamén sabe que de hoxe para o venres non se pode modificar o asunto. Se as contas non me fallan e o calendario tampouco, hoxe estamos a venres. Como ben dixo o alcalde nesa intervención que acabamos de escoitar, o BNG estivo no goberno. E por iso sabíamos o mércores, e por iso sabemos hoxe, que é posible chamar ao redactor do proxecto, é posible modificalo, é posible volver a facer os cadros, e é posible volvelo traer de volta, como así foi. Pero hai que querer. Porque isto non se trata dun capricho do BNG, e vou non corrixir, porque dixo aquí algo faltando a verdade. No proxecto que trouxe outro día a pleno, falábase do amaño dos xogos, non da sustitución. Neste novo proxecto que hoxe traemos aquí, sí que se fala da sustitución. Isto non foi un capricho do BNG, foi unha proposta seria e rigorosa para que as nenas e nenos de Cabanas poidan, por fin, desfrutar dunha vez dun parque do Areal renovado, con xogos adaptados e con xogos seguros. Xogos que agora, con este novo proxecto, van a ter, e non precisamente grazas a vostede. Non grazas a vostede. Pedímoslle que dunha vez deixe de facer o ridículo, que deixe de facerse fotos absurdas con remolques de vehículos, que deixe de facerlle oposición á oposición, e que se poña a traballar, que xa leva 3 anos vivindo das rendas de anteriores mandatos. Nós hoxe queremos dar as grazas a todos os grupos da oposición por termonos sumado, non, a esta proposta que lanzamos o mércores para que este asunto volvese hoxe a pleno e que se poida aprobar un proxecto para ese parque decente. E nada máis, rematar dicindo que tamén quero darlle as grazas e amosar a solidariedade do noso grupo no BNG co persoal municipal que tuvo que traballar a 10 horas e que podría ter aforrado ese traballo se vostede fixese as cousas ben de primeiras. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Sí, bo día a todos e a todas. Outra vez, despois do mércores, que, pois, lo que se veu
as imposibilidades, as dificultades, un alcalde do non, porque é un alcalde do non, nos puxo todo a este pleno, que é quen decide, porque é algo que creo que se lle esqueceu o señor alcalde, quen decide certas cousas, bueno, neste caso, os plans provinciais, pois esqueceuselle que tiña que presentarlo en pleno e que o pleno que lle tiña que decir sí outra vez, porque por responsabilidade. Cando neste caso, pois as obxeccións presentadas, o proxecto que estaba falado xa previamente nunha comisión do mes de outubro, estamos falando, pois o señor alcalde non se lle acordou incluir esas observacións no proxecto. Algo moi sinxelo, que miren que é tan sinxelo que en menos de 48 horas está outra vez de volta no pleno e podemos aprobalo. Era tan complicado. Outubro, novembro, decembro, xaneiro, 3 meses tivo o señor alcalde. E resulta que teno que facer en 48 horas agora. Só. Cal é o problema? O problema é vostede, evidentemente. O problema é vostede. Por uns xogos, diremos, pero que precisamente ata para uns xogos hai que chegar a este punto. Porque seguramente que vostede, como non hai nenos, como lle dixo algún veciño veciña de Irís, como non hai nenos, pois alín tampouco hai que reparalo. É o resultado das súas decisións equivocadas. Xa non só equivocadas, senón megalómanas, porque pensa que está incluso por riba da soberanía dos veciños e veciños de Cabanás, que está representada de maneira plural neste pleno. Un pleno no que vostede, evidentemente, pois ten os votos e os outros grupos teñen outros. E deciden as cousas. E os grupos, neste caso, pois entenderon que a seriedade do asunto requiría que xa está ben, que non se pode gobernar a golpe de decreto, a golpe de apuro e a golpe de que non se poden facer as cousas cando vostede tivo todos os prazos posibles para facelas sen distorsionar o normal funcionamento dos servizos municipais. Entón, cal é o resultante? Pois miren, iso. Pero voulle dicir máis. Home, o outro día, o mércores, sinceramente, avisei aos veciños de Pedro do Couto que non se fixasen ilusións, que non hai ningunha obra na Pedro do Couto, neste pós. Indiqueille como se chamaba o sitio onde vai actuar. Indiqueille como se chama o camiño onde vai actuar. Non tivo nin a mínima decencia de modificar un nome, unha denominación. Esa é a súa maneira de actuar. Nos por iso non imos votar en contra, evidentemente, pero queremos que quede constancia da súa ignorancia absoluta e descoñecemento do noso concello. Porque isto é unha mostra máis. Tivo 48 horas para modificalo. Tivo un concelleiro aquí que lle dixo como están as cousas, explicoullas, e ainda así vostede pois fixo oídos xordos. E iso é o que non se pode permitir. Porque se estamos aquí para dialogar é para escoitarnos todos, non para facer monólogos. E por último, mire, no último pleno ordinario, vostede tivo unha actitude cunha veciña que me parece absolutamente censurable. A día de hoxe, onde dixo vostede que o problema era un tellado, segue saindo o saneamento como se fose un geyser de Yellowstone, o sea, unha cousa para arriba que aquilo non hai que non aguante. Está inundando novamente a entrada da súa casa e a súa vivenda. Faga o favor de ir ali e desculparse. Porque hoxe están nas mesmas situacións a pesar das súas actuacións absolutamente erráticas e sen sustento técnico que xa llo pedimos en 2023 nunha comisión. Ese caso, entre outros moitos. E non nos parece de recibo que sigamos a día de hoxe sen ter informes para poder aplicar melloras e evitar inundacións indebidas en vivendas, neste caso particulares, e por mal funcionamento dos servizos municipais. E concretamente de vostede que está ao frente. Porque foi ali, fixo vídeos, non sei que, e veo aquí a facernos unha exposición que realmente a min ardía má cara de vergonza de escoitalo. Hai mil maneiras de decir as cousas.
E esa non foi unha maneira moi correcta de dirixirse a este pleno, a este concelleiro, cando lle fixo un requerimento sobre un problema que é grave. E vostede tamén ten que ver esas cousas, porque así non se pode gobernar. Vostede non pode ir aos sitios a botarlle a culpa aos veciños que si que ten un cano que lle baixa tal. Pero que me está contando? Vostede ve o problema? Estáme recoñecendo que non públicamente, pero a súa falta de respeto foi bastante grande. E por último, neste pos, sempre digo o mesmo, non hai ningunha soa obra de saneamento nin de abastecemento. Ningunha soa obra de abastecemento e saneamento. Hai saneamentos en Súa Serra, en Santa Cruz, en Irís, en moitos sitios, en Laraxe, que están esperando. E vostedes, pois, evidentemente, non dan resposta a esas necesidades. Temos que aprobar o POS porque así nos comprometemos con esas modificacións e pola nosa banda non temos máis nada que decirlle, nada máis. Moitas grazas. Miren, eu sinceramente teño dúbidas, o sea, non dubido que non mirasen o proxecto, non quero dubidar deso, pero teño dúbidas de que realmente ou non se lembren ben ou non mirasen o proxecto dende outubro. É certo, no mes de outubro, antes da comisión, iba un arranxo de xogos. É certo. Pero despois da comisión do mes de outubro, o arranxo de xogos cambiouse por xogos novos. O mércores, este proxecto do acondicionamento do Parque do Areal tiña xogos novos. Non tiña arranxos. Está aí para velo, Está para velo. Agora leva máis, porque ademais, volvo a decir, xa o dixen ao principio do pleno, o que modificamos con respecto ao mércores foi engadir algún xogo máis, aumentar o chan de goma espuma, cambiar a pérgola en vez de arranxala, pero non houve máis cambios. Non incluís unha parte para cambiar todos os xogos, ni moito menos. Por lo tanto, a min extraña, pero bueno, vale, moi ben. Respondendo ao señor Varela, efectivamente, se foi posible foi gracias a que aquí houve traballadores onte das 9 da noite prácticamente sacando os papéis adiante. Non foron en 24, que foron en 48 horas. Requeriuse do mércores, do xoves, a última hora, e incluso podía haber durado máis horas a xornada de onte. Foi posible grazas ao esforzo que fixeron, realizando os documentos moitas veces a contrarreloxo, todo por este cambio que non ten unha gran sustancia, pero efectivamente queda mellor. Eu yo compro, por quedar queda mellor. E se metemos 100.000 euros tamén. Señor Pérez Sardiña, mire, non é obxecto deste pleno o asunto das augas de aí abaixo. Tratamos no último pleno ordinario, eu fixen a miña exposición, vostede fixo a súa. Eu xa lle dixen que nós íamos facer ali cousas, que aceptábamos que tiñamos parte de culpa e que ali había que seguir mellorando a situación. Xa yo lo dixen. Pero tamén lle engadín. Hai outra parte que ten algo que facer. E non me parece tampouco moi complicado de entender. Eu estiven ali, estiven coa persoa, estiven coa xente, estiven cos técnicos da empresa, incluso que leva o saneamento e o abastecemento aquí en Cabanas, preguntei tamén ao arquitecto deste concello, e fun recabando as distintas opinións que me daban. Por eso eu chego ao mércores ao pleno con esa opinión. Non chego porque aparecera caído do ceo e dixera, non, pareceume ben dicir isto. Non. Eu chego ali a dicir aquelo porque eu estiven ali, falando con todas as partes. E foi o mesmo que lle dixen a todas as partes. Tamén lle dixen a esta persoa. Lle dixen, temos que traballar ambos. Evidentemente, a súa parte é máis doada de facer. En ese sentido, un arranxo. Nós temos que facer unha parte máis grande. Pero todo suma para ter a situación que hai agora. Todo suma. E, en todo caso, a persoa ten o compromiso de arranxalo a maior brevidade posible e deixalo ben posto. Eu non quero que haya ali ningún problema de agua. Así yo lo dixen a vostede o outro día, lle dixen que eu non quería ali que houvese ningún problema, que había que ter solucionado isto e que se farían cantas actuacións foran necesarias para iso. O que non quita que ambas as partes teñan algún deber que facer.
Pero insisto, este non é o asunto deste pleno. Aquí estamos no pos. De acordo? E ao pos ceñímonos. Non sei se alguén, señor Rodríguez. Sí, moitas grazas. Mire, nós os proxectos os miramos e os comparamos. No proxecto que trouxo ao pleno fai 2 días, pois llevo a decir a descripción das obras. A mellora de accesos, que sigue sendo neste proxecto renovado, acondicionamento da pista de obstáculos, que xa é un tema vello, volve. Rehabilitación da pérgola existente, neste caso, se modifica porque se sustitúe. Reparación de obstáculos nas pistas de bicicletas, tamén segue sendo o mismo. Logo chegamos no proxecto que trouxe fai 2 días, era reparación de equipamento infantil. Intervención nos elementos de xogo actualmente instalados, 2 columpios, un tobogán, 3 xogos de muelles, consistente na súa reparación, reforzo estrutural, adecuación á normativa vixente, etcétera, etcétera. Reparación de equipamento infantil. No novo proxecto que nos presenta hoxe modificado, vemos renovación de equipamento infantil, composto por retirada dos elementos de xogo actualmente instalados, creación da nova superficie de caucho continuo, instalación de xogos novos, columpio cesta, columpio doble mixto, asento inclusivo, asento de cuna, xogo con balazo inclusivo e un xogo de rotación infantil. O sea, hai unha diferencia nos proxectos. No proxecto de hai 2 días tiñamos unha reparación de xogos. No proxecto de hoxe temos unha renovación de xogos infantís. E iso é o que di a descripción das obras na memoria do proxecto. Entonces, eu penso que non se axusta para nada á realidade que vostede está intentando colar. Por outro lado, tamén queremos decir desde o Grupo Socialista que dada o apuro e a premura deste modificativo, tamén recoñecemos o traballo importante dos traballadores do Concello de Cabanas. Grazas a vostede traballar máis por non facer o traballo cando tiña que facer. Nada máis. Señor Valera. Sí, bueno, colleu unha intervención a portavoz socialista, porque dicía antes, basta xa de que faga o ridículo e basta xa de mentir nos plenos. Porque a vostede, que minte máis que fala, se lle colle así e se lle desmontan as súas mentiras lendo literalmente os documentos que vostede somete a votación neste pleno. Queda moi ben vir aquí a decir no, es que non se cambiou nada, ya estaba puesto, non é verdade. Acaba de demostrar a portavoz socialista. Que necesidade ten vostede de mentir? Pode recoñecer que o fixo mal, pode recoñecer que pasou por alto o acordo deste pleno de que os asuntos veñan á comisión, pode recoñecer que se equivocou cando trouxo aquí a un pleno sin falar con ninguén unha proposta en malas condicións que non pon solución aos problemas que ten o Parque do Areal, e pode recoñecelo. Igual que pode recoñecer que se equivocou cando o mércores dixo que era imposible traer isto en 2 días a este pleno. Non pasa nada por equivocarse, pero non minta. Pedimoslle que non minta neste pleno. Que non minta, sabendo ademais que minte. Suscribo tamén as palabras do portavoz da candidatura veciñal. Nós tamén votamos en falta esos proxectos de mellora do saneamento, de alcantarillado, e a verdade é que moitos dos proxectos que presentan, que lóxicamente hai que darles para adiante por beneficio dos veciños, pero dicíalle outro día, pensen un pouco máis alá. Porque, por exemplo, nas Modias van facer aí unha reparación, van botar asfalto por riba. Obras desas fan moitas, non? De botar asfalto, que lucen moi ben. Non lucen ben cando as obras van baixo da terra, non? Esas non lle dan votos a mellor a vostede, que polo que se rixe. Podían aproveitar para facer o alcantarillado nas Modias e non botar asfalto para dentro de 1, 2, 3 anos levantar todo para facer o alcantarillado. Porque non pensan, porque non preguntan,
e porque non aceptan consellos da oposición. Pensen un concello en grande por unha vez na vida. Pensen máis alá do rédito electoral, que parece que é o que o rexe, o que lle preocupa a vostede, que estes días anda moi preocupado, non? Que non debe de pegar ollo. Pense máis alá de sacarse fotos con remolques, que roza o absurdo. E pense tamén se eses traballadores que tuveron que traballar fora de horas pola súa incompetencia, a mellor son máis merecedores que outros desas productividades que vostede entrega sistemáticamente, non? E a certas traballadoras, pois, bueno, con unha maior dedicación que a outras. Valore tamén, se a mellor son máis merecentes outras que traballan a deshoras para solucionar os seus problemas. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Non lle vou poñer a súa intervención no pleno ordinario porque ainda o avergonzaría máis sobre ese caso que está en riba da mesa desde o ano 2023, que o explicamos nunha comisión e ainda a día de hoxe ten que estar discutindo sobre el e intentando botarlle a culpa a algún veciño cando aí o principal problema non é a auga, señor alcalde, é o saneamento, as augas negras deste concello. Pero vaya, siga dicindo que é a auga. Siga dicindo que é a auga, é o seu problema. Pero mire, ainda non lle debeu de quedar claro a diferenza entre reparar e renovar. Vou ler o que é a definición na RAE, no Dicionario da Real Academia Española, que no que está redactado, no idioma no que está redactado o proxecto, vou dicir, renovar, que é o que estamos aprobando hoxe aquí, é sustituir unha cosa vieja o que ya ha servido por outra nueva de la misma clase. ¿Sí? Iso está entendido, non? Entendo. Ben, reparar ou reparación, neste caso reparación, xa digo directamente, acción e efecto de reparar algo roto ou estropeado. Para vostede deben ser sinónimas estas dúas palabras, para este pleno e na súa consideración acertada, non o son. Para vostede todo é igual, para os demais, pois, sinceramente, sabemos diferenciar unha cousa de outra, de momento. Entón, intentar enganarnos unha vez máis e tomarnos o pelo, pois como que non lle compramos. Nin lle vendemos, porque nós non andamos de mercadeo aquí, Aquí andamos para que se fagan as cousas que o que se pediu no mes de outubro, fai 3 meses completos, o que se pediu no mes de outubro foi renovar, cambiar o que hai vello e poñer cousas novas que esteñan atrás a normativa e incluso, pois, xogos inclusivos que tamén van aí, que non estaban no anterior, porque evidentemente os que están actualmente non son inclusivos, non son xogos inclusivos. Vale? Ata aparece a palabra inclusividade, que é tan importante que, pois sí, hai que entender que esas cuestións son tamén relevantes. Eses cambios son relevantes. Inda que vostede aquí pois ni siquiera os defenda, porque non defendeu ese cambio, porque, mire, podía quedar moi ben como alcalde, dicindo, pois sí, rectifiquei, hai que renovalos e hai que incluir tamén xogos inclusivos, hai que facer todas esas cousas. Podía facer así, pero decide, novamente, confrontar coa oposición e, pois, equivocarse unha vez máis. Dicirme que as inundacións non teñen nada que ver co pos é tamén, pois, outra falta de respeto ou tomarnos o pelo outra vez. Requiren obras, señor alcalde. As obras que estamos levando aquí no pos van noutra dirección. Xa lle dixen, saneamento, abastecemento, actuacións que prevean e que eviten repetidos asolagamentos en zonas de paso importantes no noso concello, entendemos que hai que buscar unha solución e a estas alturas non a temos pola súa parte. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Verá, señor Varela, eu non sei por que lle fai tanta gracia que saquemos unhas fotos a un remolque que acadamos por unha subvención. Debe ser que a vostede dalle gracia que academos o remolque, que o remolque veña para mellorar algún servizo ou instalación municipal,
É que debe ser unha tontería que regalen o remolque por aí adiante. Por favor, garde silencio, que eu tamén o gardo cando interveñen vostedes. Polo tanto, sigo sin entender a que se debe tanta risa co remolque, que ademais o Grupo Socialista tamén tivo a ben nalgúna publicación sacar o do remolque, se non lembro mal. Non é unha subvención que acada o Concello que recibe un remolque para mellorar os servicios, neste caso o de Anduriño, se non lembro mal estáse referindo a ese remolque, e ben precisamente para mellorar pois neste caso o servicio de Anduriño. A vostede debe de parecer gracioso ou que non importa, o que sexa, e se acaso debe de ser así o menosprecio que fan vostedes ás subvencións conseguidas neste caso, o goberno. Pois, permíteme que lle faga unha defensa do remolque, permítelle que lle diga que sí, estamos orgullosos de conseguir ese remolque e outras tantas cousas máis. Como, por exemplo, o remolque da retroexcavadora, que tamén o conseguimos, tamén foi unha mellora na licitación. Non fai moito, vostedes estaban aquí no pleno preguntando como íamos mover a retroexcavadora. Pois resulta que a retroexcavadora apareceu cun remolque debaixo. En tanto á resposta de que non facemos alcantarillado, é certo que neste pos non vai alcantarillado. Tamén é certo que lle encarga, bueno, a ampliación de saneamento, alcantarillado, as modias, etc. Tamén é certo que lle encargamos neste caso, a empresa suministradora do abastecemento e saneamento de auga, que nos fixera un informe priorizando as distintas zonas neste caso, saneamento, que requerían pois, unha intervención máis urxente. Sabemos que hai algunha intervención que xa é bastante urxente, como, por exemplo, pois, Estrada das Viñas, tamén na Estrada Provincial na DP 1502, onde pois, o camiño bifúrcase cara ao colexio no Ladia Mariño. Esos serían dos dous peores tramos que temos ahora mesmo. Na Nacional 651 tamén temos un tramo bastante afectado. E iso xa non lo foi adiantando a empresa do saneamento, que foi, bueno, metendo cámaras nas tubaxes e, polo tanto, realizándolo. Estamos á espera de que nos entreguen un informe de prioridade, que era o que vostede dicía. Informe que indique a prioridade, de por onde hai que empezar, está encargado. E cando o teñamos, pois evidentemente, a nós nos gustaría que en cada pos, co paso dos anos, fora polo menos unha intervención de renovación de saneamento. Non quita igualmente que en anteriores pos que xa fixemos, pois non houvese, por exemplo, ampliación de redes. Dicían vostedes que pensemos en grande no Concello. Por suposto que pensamos en grande no Concello. Por eso mesmo agora ten lugar en Abarrosa ampliación de saneamento, que foi nun pos. Foi nun pos e foi un proxecto que inclúe a ampliación da rede de saneamento e, polo tanto, tamén se levan ampliacións e obras que teñen que ver co saneamento. Non nos dedicamos únicamente a facer aglomerados por riba porque quedan moi bonitas. Ao contrario, xa lle estou citando unha que trouxemos mesmamente aquí e que incluye todo eso. E, polo tanto, o queremos seguir facendo, pero creemos que o principal é ter primeiro o informe deste caso dos traballadores. Xa rematando, señor Varela, vostede falaba brevemente das productividades, eu penso que iso xa casi daría para outro debate, pero como precisamente vostede estivo no goberno, sabe que hai moitos tipos de productividades, as hai consolidadas, as hai non consolidadas, as hai quen as cobra todos os meses, as hai quen non. Sabe que iso ten unha complexidade un pouco maior que vir aquí a dicir as tres frases que vostede dixo, porque vostede sabe canto se cobran de productividades ao mes, de que forma e todo. Non lle vou dicir máis hoxe, xa teremos ocasión de falar máis adiante. Hoxe é un pleno extraordinario para o pos, pero evidentemente non é como vostede o pinta, nin moito menos. De acordo? Procedemos á votación do punto da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de competencia municipal o Plan Único de Concellos POS Plus 2026. Votos a favor? Por unanimidade. Polo tanto, pois queda aprobado o punto e sen haber máis puntos, pois levántase a sesión. Moitas gracias a todos por asistir.